Este venres sairán á venda as entradas para poder ver en Ribeira a readaptación dun clásico da literatura galega. O Centro Dramático Galego achegará ata Vila Barbanza Memorias dun neno labrego no marco da súa xira por 9 vilas galegas tras a súa estrea en Compostela. E espero que sea pois un cheo total e que teñamos esas casi 480 plazas cheas a rebosar con esta obra, que é unha obra universal de Xosé Neira Vilas, unha obra das máis coñecidas da literatura galega, traducida a moitísimos idiomas e que, bueno, que se fai con motivo do 10º pasamento do autor. Antes da estrea levábamos vendidas 2.500 entradas, agora van máis de 4.000, non hai xa para as funcións en Santiago de Compostela un só asento libre, hai xente que anda no rebusque das entradas a ver se aparece algunha pola porta, e iso é maravilloso pro teatro. Na xira que temos agora de 9 funcións por todo o territorio, xira inicial, tamén está a venda a moi bo ritmo, entón dicirlle a xente que compre xa a entrada, que de última hora non vai haber, porque a demanda é moi alta. Cun elenco de luxo composto por Xulio Abonjo, Manuel Cortés, Iris Darriba, Mónica García, Federico Pérez Rey, Santi Romai e Ana Santos, o director Cándido Pazó reinterpreta a obra de Neira Vilas dende unha nova perspectiva que alude á memoria colectiva a través da propia memoria de Balbino. Pago que iso de son Balbino, como quen dixo ninguén, o digan todos os actores, ele é Balbino, como quen diu ninguén, ele, porque é unha maneira de decir recoñecemos todos como colectivo na memoria desta persoa concreta a nosa propia memoria. Esta é unha das dimensións da nova versión. Outra é que eu quixen centrarme na relación que certas xeracións, entre as que está a miña, eu nací nos 60, tiñamos cos nosos pais. Era unha relación problemática, os nosos pais viviron tempos moi duros, certamente estaban afeitos a ter unha relación cos fillos que moitas veces mesmo era brutal, sempre dura, pero moitas veces mesmo brutal, cada quen efectivamente coas súas características concretas, e é como que temos, non diría un axuste de contas, que é moi forte, pero sí unha revisión pendente desa relación. As entradas a 5 euros poderán adquirirse tanto na web ataquilla.com como na Oficina de Atención Cidadá do Concello de Ribeira.